conto tan pequeno, que antes de empezar casi xa remataba, este conto trataba dun neno e dunha nena. que se chamaban Natalia e Manuel. A Manuel gustaríalle ser mecánico, E a Natalia gustaríalle ser diseñadora gráfica, pero éramos tan pobres que non podíamos estudiar. porque tiñamos os cartos guardados no colchón e queimousemos a casa. Pero como nos gustaban tantos caramelos, Tivemos unha idea xenial vamos de poñer un pau aos caramelos. e decidimos chamarlle Chupachus, E saleunos tan ben o negocio. que eu gañei para ser mecánico E eu para diseñadora gráfica. e dende aquel día Nosos soños fixéronse realidade. e non desesperando foise o mundo amañando. Ola, chamome Natalia, teño 10 anos e vivo en Rois. Ola, son Manuel, teño 12 anos e vivo en Rois.